escenario de aprendizaje representa un tipo de pedagogía que pretende vincular a teoría e a práctica, proporcionando un contexto de aprendizaje significativo. En FILS, os escenarios teñen como objetivo explorar e ilustrar o potencial da tecnoloxía ou espazo nas aulas europeas, presentando unha narrativa breve. Os temas escollidos polos socios son moi variados e nestes escenarios preséntase as vantaxes, os retos e os principios clave para a súa posta en práctica. A revisión levada a cabo neste documento busca introducir os escenarios de aprendizaxe baseados nos laboratorios de aula do futuro, FCL polas súas siglas en inglés, como metodoloxía para o desenvolvemento profesional do profesorado.